Ven, imos a soñar. Imagina un lugar máxico, onde a natureza parece falar. E os seus sons transportante co vento. Imagina un bosque frondoso, encantado por fadas e biosbardos, trasnos e meigas que abelas hainas. Ven, imagina conmigo. Imagina un lugar onde as súas xentes manteñen viva a memoria dos seus antepasados, a súa cultura, as súas tradicións. Un lugar cun tesouro agochado nas súas entrañas e outros tesouros que cheguen á mesa. Imagina unha natureza pura, viva, e agora desperta. Deixa de imaginar, porque ese lugar existe, é real. Ese lugar é a capela. A capela, natureza viva. Ven.